No camiño da igualdade normalízase a presenza da muller nos ámbitos máis técnicos. A muller enxeñeira foi o centro de debate na xornada que se celebrou hoxe na Universidade da Coruña. Todas estiveron de acordo con visibilizar a profesión e poñer en valor ás mulleres máis relevantes no seu eido, o da enxeñería. Eu xa cada vez vexo máis mulleres, temos congresos técnicos, que estamos construtoras, estamos enxeñerías, estamos universidades. En eses congresos cada vez hai máis presencia de mulleres, ou se temos reunións cada vez hai máis mulleres, xa non é unha muller 5 homes, non. Para Fátima Otero, reputada enxeñeira, a educación para a conciliación é imprescindible no avance. O Día Internacional da Muller na Enxeñería celebrouse con esta xornada de encontro entre o Colexio de Enxeñeiros de Camiños, Canais e Portos de Galicia e o Centro de Innovación Tecnolóxica en Edificación e Enxeñería Civil. Mais ou menos estamos en torno a un 30%, un tercio das matrículas na enxeñería de camiños son mulleres, só un tercio, e, bueno, eso pensamos que é unha cousa que ten que revertirse. Vale, agora imos ver como rompen unha viga, tamén imos ver a resistencia que teñen, o sea que imos aló. Visibilizar as carreiras técnicas entre o público máis novo a través de creadores de contido foi outra das accións na xornada. Se colguen TikTok, os chavales os vean, o podan difundir e que se traslade ou se difunda o que se fai na nosa profesión entre chavales que ahora mesmo teñen que escoller carreira. Infraestructuras de enxeñaría nas que as mulleres cada vez interveñen máis.